O grupo Volkswagen confirmou que as marcas afectadas publicarán nas súas webs un número de teléfono gratuito para que os clientes vexan se os seus coches están trucados. As organizacións de consumidores lembran que as reparacións teñen que ser gratuitas e mesmo falan de posibles indemnizacións. Os coches afectados son os que levan motores da familia EA189 con cilindradas 1,6 e 2 litros TDI, presentes en 33 modelos de Volkswagen, Seat, Audi e Skoda. A partir do sábado, os usuarios poderán comprobar se o seu vehículo está entre os trucados a través de teléfonos gratuitos e das páxinas web das marcas. Unha vez confirmado, o cliente debe exixir a reparación gratuita. Sen ningún tipo de custe, que se cubra todo tipo de molestias que se nos poida causar, inconvintes, incluindo un coche de sustitución se o vehículo polo que fora non lo tiveran retido máis tempo do que pode ser unha pequena revisión. A reparación ten consecuencias. Ao reprogramar a centraliña o coche perde forza. Por iso, e polo engano sobre as características do vehículo, o consumidor pode reclamar. É certo que as solucións xurídicas poden levarnos a unha pequena indemnización ou pasar simplemente por unhas disculpas, ou nos casos nos que realmente se estea afectando gravemente os intereses dos consumidores, chegar a unha situación na que non descartamos, por suposto, tampouco a resolución do contrato e, polo tanto, como ben apuntan algúns, pois que incluso a sustitución do vehículo ou a devolución do prezo. Xa se constituíron varias plataformas para asesorar os posibles afectados e para artellar medidas conxuntas.